As obras seleccionadas na 18ª edición do Certame de Artes Plásticas Isaac Díaz Pardo, que convoca a Deputación da Coruña, poderán visitarse no Centro Cultural Lustres Rivas de Ribeira ata o próximo 18 de decembro. Hoxe abríase ao público esta mostra composta por 17 pezas de videocreación, fotografía, escultura, gravado e outras formas de expresión artística. Nesta edición, o xurado escolleu 17 pezas de videocreación, instalacións audiovisuais, fotografía, escultura, gravado e outras formas de expresión artística. Entre elas está Erremelón, do fonsagradino Berio Molina Quiroga, escollida como obra gañadora, e ademais por unanimidade, que é esta que temos aquí do audiovisual. Unha peza de vídeo que reflexiona tamén sobre a linguaxe e as formas de comunicación que se sitúan fora do ámbito normativo. Dende o Concello animaron a cidadanía a afondar nas obras que compoñen a mostra, aproveitando a oportunidade brindada pola Deputación ou incluir o Concello de Ribeira no seu itinerario. Agradecer a implicación da Deputación da Coruña co mundo da cultura, coa arte e tamén que teña pensado no Concello de Ribeira para poder traer as súas exposicións e as súas programacións artísticas e culturais tamén para deslocalizar a arte e a cultura das grandes cidades e tamén que as vilas medias e pequenas pois teñamos acceso á cultura. A entrada á sala é de balde, permanecerá aberta de luns a venres en horario de mañá e tarde e os sábados pola mañá.